Este grupo de mozos e mozas está a percorrer o camiño portugués, pero faino cunha dobre vertente. Son peregrinos como os demais, pero tamén son dinamizadores e informadores desta ruta a Santiago. Temos a doble visión tanto de camiñantes como de voluntarios que queren facer por mellorar dende dentro esta ruta que temos aquí. Todos aportamos algo, non todos coñecían o camiño, moi poucos fixéramos algún outro camiño antes. Entón todos temos algo que aportar e damos ideas e puntos de vista que son moi favorecedores para esta experiencia. Son os participantes na primeira edición de Botarse ao Camiño, un campo de voluntariado que busca revalorizar a riqueza natural de Galicia e ao mesmo tempo concienciar sobre o cuidado do medio ambiente, tendo o camiño, ademais, como eixo vertebrador. Temos a xente, a mocidade daqui, de Galicia e tamén de outras comunidades autónomas que está facendo traballos de sensibilización medioambiental, tamén de información aos peregrinos polos diferentes tramos da ruta do camiño portugués pola costa. E hoxe están aquí na cidade de Pontevedra, que van a facer agora unhas enquisas aos peregrinos na Praza da Peregrina, para recoller esas impresións e ver que se pode mellorar tamén no camiño e sobre todo dar a coñecer o camiño de Santiago, que é un dos nosos valores. Os rapaces son 12 e chegan dende sitios tan diferentes como Bueu ou Bilbao. Ademais de ofrecer apoio aos peregrinos, axudan o mantemento do camiño recollendo o lixo que atopan nos seus percorridos. Está moi ben, a min estáme personalmente gustando moito, pero sí que é necesaria a labor que estamos facendo. Atopamos que recollemos bastante lixo e claro, o tránsito é grande tamén, entón nótase. A experiencia encaraba hoxe a súa fase final coa etapa Pontevedra-Santiago de Compostela, pero a intención da Xunta de Galicia é que Botarse o Camiño chegue para quedarse.